Xa vimos que para certas funcións é importante que as linguas teñan unha variedade estándar, é dicir, unha variedade que non se identifique cunha parte concreta do territorio, ningún grupo social determinado. A variedade estándar non é de ninguén en concreto, porque pretende ser de todos. Pero o desenvolvemento da variedade estándar leva consigo un perigo que compre evitar: o prexuízo da lingua estándar. Quen padece este prexuízo cree que a forma estándar ten máis mérito que as outras variedades da fala, e que estas son formas corruptas, degradadas e sen valor. Por este prexuízo hai quen deixa de transmitir a lingua aos seus fillos, por crer que non o vai facer ben e que na escola van aprender o galego mellor que na casa. Isto non é certo. A verdadeira vitalidade dunha lingua está nas formas e ditos cotiás, usados na casa, na rúa, no traballo ou no xogo. A lingua estándar non é boa para xogar ao tute, nin para namorar un mozo. Ambas as dúas cousas ben importantes, ou non? Ben falado. Lugar moi escuro e cunha pantalla xigante onde imos ver películas. Cine. Cando unha cousa ten moitos anos, dicimos que é... É antiga. Ves como sabes? Na terra de Frieiras cantan: miña mai ten un tobello do porco que ha de matar, tamén ten bertois na horta das berzas que ha de plantar. E o cura de Vilar de Ortello de Pantón díxome este refrán: os largos sermós moven máis os cus cos corazóns. Lembren, mai, bertois, sermós e corazóns non forman parte do estándar, pero esas pezas levan sempre o sabor fonético do lugar onde se recolleron, porque o estándar é pro que é. E no dereito pasa igual. O artigo 358 do Código Civil di: o edificado, plantado ou sementado en herdades alleas e as reformas ou melloras feitas nelas pertencen ao dono das mesmas. A linguaxe informal dio de maneira máis simple: o que fai fillo en muller allea perde o fillo e maila feitura. A información é a mesma, pero dito dunha maneira metafórica moito máis directa. O estándar é pro que é. Agur.